¿Qué tal? ¿Cómo están? Buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Bueno, estamos a punto de acabar el mes de junio y como saben estas últimas semanas las hemos dedicado a hacer diferentes balances de lo que han sido los gobiernos locales en los concellos de la comarca de Ferrol. Hoy queremos seguir en esa línea y profundizar nuevamente en un municipio que tratábamos recientemente con uno de los representantes políticos de este concello, con el Partido Popular, y hoy queremos hacer lo mismo, ese repaso de 3 años de gobierno en el concello de Ares, pero en este caso con otro de los representantes de la oposición, en este caso el portavoz del Bloque Nacionalista Galego, Emilio Mesías. Buenas tardes, Emilio, gracias por acompañarnos una vez más. Muchas gracias. Bueno, hablaba yo de estos 3 años, ya más de 3 años de gobierno en Ares. En líneas generales, Emilio, el BNG, ¿qué balance hace de este periodo? Bueno, se recurrísemos aos tópicos, que moitas veces se recurre a eso de que é un goberno con luces e sombras, non? Neste caso, desgraciadamente, non é un goberno de luces e sombras, porque luces ninguna, non? É un goberno de sombras e eu, ademais, atrevo a decir que é un goberno de sombras chinesas, non? O que se está proxectando é unha actuación por parte do goberno municipal que nada ten que ver con a realidade que plasma, que vive a xente e con as necesidades, non? Con o que se necesita. Por iso que digo eu que este goberno pois é un goberno que está facendo unhas actuacións que non están para nada afrontando os problemas ni dando solución aos problemas que ten os veciños, non? Cicais o máis significativo é a situación económica, que é, de alguna maneira, a que marca a acción de calquer goberno, non? Nese sentido, nestes 3 anos houve un continuismo ao respecto dos 4 anos anteriores de mandato do goberno de PSOE, xa estaba Julio Iglesias como alcalde, non? E isto o que está facendo é lastrar todavía máis unha situación que xa de por sí era complicada no concello de Ares, non? E refírome a isto con os malos resultados económicos, os malos resultados reais económicos que ten o concello de Ares, non? Porque outra cousa son como se presenten e como se maquillen as contas, non? E eu aí sí que incido moito cando falo con os veciños e as veciñas que me preguntan pois, por si é certo que haxa tal cantidade de débeda, non? Por parte do concello de Ares, e eu aí incido moito en que desgraciadamente, moi ao noso pesar, aínda é peor do que se sabe. E refírome a isto porque, bueno, hai unhos datos económicos que salen publicados, por exemplo, polo Ministerio de Economía, que son aquelo que ten que ver con a débeda viva, non? E aí xa se constatou que o concello de Ares é dos concellos da provincia, dos concellos que están á cabeza de débeda por habitante, non? E despois hai outro tipo de débeda que xa é máis difícil de controlar, os que estamos na oposición, que é aquela débeda que ten que ver con os proveedores, non? E eu moitas veces lle fago un símil aos veciños e veciñas con os que falamos, non? Porque certamente ás veces as cuestións técnicas que teñen que ver con a economía dos concellos se escapan un pouco para a xente que non está tan ao día, non? Entonces, claro, por un lado, se pensamos nunha familia, estaría esa débeda que nos contraemos cos bancos, ou ben porque temos unha hipoteca, ou ben porque pedimos un préstamo para mercar un coche, ese é un tipo de débeda que é unha débeda financiera, que é o que nos concellos se chama a débeda viva, e outro tipo de débeda é a débeda que temos con os proveedores, non? Que é a débeda, imagínate unha familia que decide ir a mercar unha tenda de electrodomésticos e mercar unha lavadora, non? Bueno, lle queda aí unha débeda, pode pagar, acorda con o vendedor que vai a pagar a prazos, entón ten eses dous tipos de débeda. Por unha parte, a que ten con os bancos, motivado polos préstamos, hipotecas e demais, e por outro, a débeda con quen provee de instrumentos, neste caso, unha lavadora, non? Ben, se sumamos esas dúas débedas, ao final nos dá unha débeda total. Que pasa co concello? Pois que temos controlada esa débeda financiera, débeda viva,
porque o publica o Ministerio de Economía. Pero non temos os datos reais de cal é a outra débeda que é a débeda a proveedores. Por que? Polo propio sistema, non? No momento en que os proveedores dan un servicio ao Concello de Ares, pois, por exemplo, a luz ou empresas que fan uns determinados traballos para o Concello, esas empresas presentan unhas facturas que logo o Concello ten que recoñecer, non? É unha débeda recoñecida. No momento que recoñece esa débeda, si consta como débeda, pero se esa débeda non a recoñece, por poñer un exemplo, ese veciño que foi a buscar unha lavadora chega a casa e dice: teño esta débeda con esta tenda, é unha débeda recoñecida, hai que pensar en que hai que pagar esta débeda, pero se ese veciño chega a casa e dice: bueno, pois isto xa o direi, agora non o digo, logo esa débeda non está reconocida, o conxunto da familia ainda non sabe desa débeda, non? Ese foi un dos problemas que levou a que se descubrise, a que aflorase unha cantidade inmensa de diñeiro que o goberno de Julio Iglesias, o goberno do PSOE, tiña acumulado nos 4 anos anteriores de mandato, e que era a razón de máis de 100 millóns de pesetas cada ano. Por eso estamos agora con esa cantidade de débeda viva. Por qué? Porque chegou un momento en donde o Concello de Ares asume un programa do goberno do Estado español, que era ese pago a proveedores, mediante o cal ti suscribías un crédito que te daban para facer frente a ese pago de proveedores, pero claro, eso levou consigo que había que descubrir cal era a débeda real dese pago a proveedores, e con eso tamén iban un conxunto de medidas. E entre as medidas era a elaboración do que se dan chamar un plan de axuste, que son aquelas medidas que toma o Concello de Ares para facer frente a unha economía que está mal. Cales eran as medidas máis importantes dese plan de axuste? Pois foi unha medida de asfixia económica aos veciños e veciñas de Ares en canto á suba de impostos e de tasas, que foi unha subida brutal, que foi a subida máis importante dos últimos 30 anos no Concello de Ares. Esa é unha das cuestións que lastran o futuro do Concello de Ares, porque xa digo, non son unhas medidas que tomes e que, bueno, pues, que ao cabo de un pouco tempo pois pasen. Non, esta é unha medida que vai permanecer no tempo polo menos durante 10 anos, ¿no? Bueno, hablando de esa deuda, Emilio, ¿qué medidas el Bénega considera que se deberían haber tomado o se deben tomar ahora, ¿no?, para reducir esa deuda, ¿no?, de la que hablas? A hora de afrontar unha débeda hai varias maneiras de facer. O Concello de Ares tirou por unha liña, non? A liña que tirou é unha subida brutal de tasas e de impostos. Pero hai outra serie de medidas que son a racionalización do gasto, non? E que teñen que ver tamén con a optimización de recursos materiais e de recursos tamén humanos, non? A ninguén se lle escapa no Concello de Ares, se vostede vai por Ares e pregunta a xente, se lle pregunta a xente: vostede cree que a plantilla do Concello de Ares está sobredimensionada? Lóxicamente vanlle decir que sí, porque isto é un feito constatable que no mesmo Concello pois se recoñece, non? Hai unha plantilla sobredimensionada, froito dunha política de favoritismos, dun plan de enchufares que nos decimos, onde non importa máis que colocar aos amigos, non? Esa política que nos vimos denunciando desde hai, pois, desde este mandato, non? Ben, pois por aí tamén poderíase aforrar o gasto, optimización de recursos humanos neste sentido. Non se trata de botar a xente, senón que se trata de que o Concello dispoña dos traballadores que de verdade necesita. E para eso, para optimizar eses recursos, hai unha medida que é a elaboración da RPT, que é a relación de postos de traballo, onde se explica claramente e se distribuyen o traballo que ten, o sea, a función que ten cada traballador, para de alguna maneira distribuir os distintos departamentos para que este o seu traballo equilibrado, non? Unha das cuestións fundamentais tamén é a falta dun interventor. En Ares temos a praza de secretario interventor. O mesmo secretario interventor nos seus informes dice que é urxente a necesidade de contratar a figura dun interventor, unha persona que sexa capaz de fiscalizar, porque recoñece que non se está levando un traballo de fiscalización óptimo.
Pues hablando de balance, Emil, antes hablabas de las necesidades, ¿no?, de los vecinos. En ese sentido, es importante pues el área de bienestar social, ¿no? En estos tiempos de crisis, ¿qué balance podéis hacer en esa área, ¿no?, en la de bienestar social? Eso foi unha das sorpresas que nos levamos ao principio do mandato, non? Os dous concelleiros que estamos polo BNG no Concello de Ares, pois estrenámonos no ano 2011, non? Sí. Tanto o compañeiro Anxo como a min, bueno, estrenámonos. E foi unha das curiosidades, unha das cousas que constatamos e que nos sorprendeu, non? Ademais de outras do propio funcionamento do Concello e das eivas que son a todas luces pois moi mellorables, non? E que é nesta área, non? A aplicación dunha taxa para aquelas persoas que estaban recibindo o servizo de axuda á dependencia e axuda no fogar, que foi diseñar unhas taxas, unhos impostos onde se lle gravaba a persoa a práctica totalidade do servizo, non? Unha medida que a todas luces rachaba con as directrices da Xunta de Galiza e que nos mesmos recurrimos, non? Non nos atenderon digamos que en primeira instancia no Concello a hora de elaborar os orzamentos, quixeron non facer así para que lles dixen as contas, pero despois, lóxicamente, cando denunciamos a Xunta de Galiza, pois a Xunta de Galicia mandou aplicar o que son as tasas e os impostos que realmente están estipulados, non? Co cal, pois iso xa dá a idea de cal é a visión do grupo de goberno. Si nese sentido, que é unha situación difícil para as familias, intentas facer un negocio, pois desde logo, que é o que pensas facer con outra xente que non está necesitada, non? Pues importante ese balance, como hicimos en esas dos áreas claves. Y hablando ahora del propio partido, Emilio, del propio grupo municipal del BNG, ¿cómo calificarías el tipo de oposición, ¿no?, que habéis realizado durante estos más de 3 años ya, ¿no? Bueno, o BNG ten unha trayectoria no Concello de Ares de todos coñecido e tal, e nós seguimos máis ou menos esa mesma trayectoria, non? É moi importante, agora que a política está tan revolta e tan mal vista, non? É moi importante que a xente saiba o papel que debe xogar cada quen, non? No noso sistema, no sistema democrático, permite que haxa un goberno e permite que haxa unha oposición. Por lo tanto, o goberno ten uns fins e a oposición ten outros fins totalmente distintos, non? Nós somos moi rigurosos con a nosa labor de goberno, dende a oposición. Quere dicir que estamos na oposición para facer o traballo que ten que facer a oposición, que é, basicamente, fiscalizar a labor do goberno. Porque esa é a maneira que ten de defensa o cidadán, cando isto se leva ben, é a maneira que ten o cidadán de saber que as cousas estánse facendo ben. Quero dicir, se o Concello está facendo unha mala práctica na súa tarea de goberno e a oposición non o denuncia, o sistema non funciona, porque non están saltando esas alarmas. Nese sentido, nós o que estamos facendo é unha labor, por unha parte, rigurosa, do que é o cumplimento das normas, porque ao fin e ao cabo son as normas nas que todos temos que xogar, e nese sentido, pois denunciamos constantemente a vulneración deses dereitos, non? É unha cousa, son cousas que moitas veces a xente, pois, que poden darlle ou non darlle importancia, pero para nós ten unha importancia moi grande, non? Por exemplo, a principios de mandato, nos plenos, non deixaba formular as preguntas ao meu compañeiro Anxo, non? Decía que só podía formular as preguntas na quenda de rogos e preguntas só eu, porque era o portavoz. Vale, nós fomos contra eso e loitamos contra eso en cada pleno. Ao final conseguimos que se cumpla o regulamento, que é que calquer membro, faltaría máis, calquer membro do pleno pode formular unha pregunta ao alcalde ou aquela persona que leve un órgano de goberno, non? Isto que para algunha xente pois pode ser ou non importante, para nós é moi importante, porque cada un dos que estamos aí somos a representación dun conxunto de veciños. Logo, se se lle proíbe falar a unha desas persoas, o que se lle está proibindo falar é ao conxunto dos veciños, non? Eso por unha parte. E por outra parte, temos un traballo
de compromiso con a cidadanía. Non só é ir ao Concello, sino que tamén hai que trasladarlle á cidadanía cales son os problemas e cal é a información. E dentro dos nosos recursos, que son os que son, contamos con 2 concelleiros no grupo de goberno, unha militantes e unha rede de simpatizantes. Nos o que vamos é todos os anos ir polas parroquias a tratar os temas que están máis ou menos de actualidade e a escoitar os veciños. Somos o único grupo entre o goberno e a oposición, somos o único grupo que vai periódicamente a todas as parroquias e tamén, por suposto, en Ares, a explicarlle aos veciños cales son e explicarlle as medidas que hai que tomar. Bueno, hablando de medidas y de temas y de asuntos de actualidad, Emilio, hay que hablar irremediablemente de ese plan de urbanismo que está ahora mismo en proceso pues, de ser de forma definitiva aprobado, ¿no? ¿Cómo veis ese plan y qué consecuencias puede tener para Ares, ¿no? Bueno, hai que decir que o plan é necesario e é prioritario, non? É o tema máis importante. É o tema máis importante que, ademais, é un plan que está pensado para os vindeiros 15 anos. Co cal, non pode ser un tema menor e é un tema que se ten que tratar con rigorosidade. Lamentablemente, o Concello, o grupo de goberno PSOE-NAL, mediante ese pacto oculto, logo explicarei o porqué do pacto oculto, tiraron por unha directriz de facer un plan sin escoitar as necesidades da veciñanza. Proba delo é que, aínda lle preguntei onte ao concelleiro delegado en plan urbanístico, o señor Luís Cendán do Grupo NAL, que goberna con o PSOE, pregunteille que nos dixera, por favor, cal era o número total de alegacións que se presentaron. Recordar que pechouse ese período de alegacións o día 3 de xuño. Ben, el non me pudo dicir a cifra exacta, alegou motivos que, ainda que estaban chegando e tal, pero o que si me dixo era sobre unhas 600. Nos xa sabíamos que eran máis de 600 as alegacións. Logo, cando hai un plan que ten 600 alegacións, desde logo, algo terá que non estará de todo ben, non? Pero o máis importante é salientar que este plan non atende ás necesidades da xente. Por qué? Porque non está plasmado sobre unha realidade do que debe ser Ares e do que deberá ser, non? Cando fai unhas estimacións de aumento de poboación bestiais que non se entenden, non? Cando fai unha estimación do que é a necesidade do solo, cando en Ares temos moitísimas vivendas baleiras, e iso se pode constatar, moitísimos edificios sin acabar, moitísimos edificios que non están ocupados, non están, desde logo, collendo unhos datos constatables e reais, e moito menos as pretensións que teñen económicas, porque xa o informe económico do plan xa o di, o sea, unha cousa inviable económicamente. Por iso que, ademais das outras eivas de tipo formal, como pode ser o propio documento técnico, onde houbo varios planos sobre as mesmas cuestións e hai falta de información, falta de poñer nos planos certas dotacións, pois non estamos falando ante un traballo serio. Por iso nos pedimos tamén, ademais, que se retirase ese plan hasta que se corrixiran as eivas. O que está claro é que cando se presenta un documento ten que estar ben feito. E despois o outro erro grande do grupo de goberno e que a xente sí que o notou foi que o grupo de goberno non tivo a valentía de explicar a filosofía política do plan. Porque o plan de urbanismo ten dúas partes. Unha parte técnica que se lle encarga, neste caso, a unha empresa, a que plasma a outra parte importante do plan, que é a filosofía do plan. Ou sexa, o goberno decide como quere desenvolver o Plan Xeral de Ordenación Municipal. E iso lle lo traslada aos técnicos e os técnicos o plasman no papel. Pois ben, esta parte, a parte que ten que ver política, non foi explicada á cidadanía. E no período de alegacións o que fixeron foi poñer aos técnicos para que respondesen a cuestións e a dúbidas que tiña a veciñanza. Nos fixemos ese traballo e fomos por todas as parroquias con os planos e falándolle a xente da importancia que ten o plan e de por que nós non estamos de acordo con ese plan. Bueno, pues veremos en qué acaba este gran proyecto. Y hablamos ahora de otro proyecto, aunque algo menor, no menos importante, ¿no? Un proyecto del que se ha hablado mucho en los últimos tiempos, como es esa ampliación del Colegio Conde de Fenosa, que de momento pues continúa con esas naves provisionales. ¿Cuándo creéis, Emilio, que podría ser una realidad esa ampliación, o por lo menos el inicio de las obras, ¿no?
Este é un tema que está englobado dentro de outros temas, de outros proxectos importantes no Concello de Ares. E a verdade é que a nos costa creer, o sea, que o alcalde sexa capaz de tratar de tal maneira estes temas, non? Aí está o tema da ampliación do colexio, que non é unha necesidade de agora, que ven de moitos anos atrás. Ben, cando foron as eleccións municipais do ano 2011, o alcalde decidiu el mesmo cambiar de estrategia e plantexar unha solución que a que ora se lle dá, non? Que era a expropiación dunhos terrenos que están na finca superior do colexio para trasladar a pista e facer o edificio onde agora está a pista, co cal supón un gasto enorme o traslado dunha pista polideportiva que costou cerca de 50 millóns cando se fixo. Cando o que nos decíamos que había que facer, igual que a comunidade escolar, era que o novo edificio, a ampliación dese novo edificio que vai a ir destinado sobre todo ás aulas de infantil, tiñan que estar nesa finca nova. Vale, que fixo con eso o alcalde? Ganar tempo e dicirlle a xente, non, o traballo está feito, pero ahora resulta que a xente non quere facer o edificio baixo, e que nunca quiso facer a ampliación abaixo e trasladar a pista. Solo foi unha decisión del, e con esa decisión, pois, firmou un convenio con a Xunta de Galiza e con a Diputación, onde se comprometían a isto. Que acontece? Que agora, a base das preguntas que o noso representante do BNG no Parlamento Galego, o señor Cosme, fixo, a Xunta xa contesta que o que está esperando a Xunta é que o Concello de Ares poña os terrenos a disposición. Eses terrenos xa terminou o proceso expropiatorio, pero, como dice a Xunta, hai unha petición por parte da comunidade educativa de que non é aí onde se quere facer. Entonces que hai que esperar a elaboración do plan. Claro, pero o plan de urbanismo pois ten a trayectoria que ten. Nos supoñemos que o plan de urbanismo vai estar aprobado antes de que acabe o mandato, porque este señor Julio Iglesias con o PSOE ten a maioría e con Luis Centán ten a maioría absoluta e leva 4 anos e se en 4 anos non é capaz de facer o plan con maioría absoluta, logo terá que responder á cidadanía e decirlle o por que non. Pero igual que o tema este do colexio, que é un tema que leva xa máis de 7 anos, está tamén o tema do centro de saúde. Estes días pudemos ler na prensa como había 4 concellos da comarca nos que se iba a licitar a obra dun novo centro de saúde ou dunha ampliación do centro de saúde. Vale, pois sorprendentemente, entre eses 4 concellos da comarca non está o Concello de Ares, co cal non se vai licitar este ano. Que é o que pasa? Que como esa actuación tamén depende do Concello e da Xunta de Galicia, o que lle dice a Xunta de Galicia ao Concello é: nós temos os cartos, pero vostede ten que poñer a nosa disposición un edificio provisional para, mentras se faga a obra, levar para ali o centro de saúde. Co cal, o Concello de Ares está que non é capaz de facer frente a ese compromiso. Por que? Por unha moi mala política e unha moi mala xestión, non? E hai outros temas que son tamén que teñen que ver con proxectos de outras administracións que non son tanto dotacionais, pero sí dunha necesidade moi grande de seguridade, neste caso de seguridade viaria, como é a estrada Ares-Chanteiro ou a senda peonil Ares-Redes, onde hai unhos proxectos da Deputación da Coruña do ano 2009, estamos no ano 2014, e o Concello de Ares aínda non foi capaz de leválos a cabo. E hai que decir que a actuación de Julio Iglesias na Diputación, que é diputado provincial, é unha actuación que corresponsable con o presidente Diego Calvo para que esas obras non se fagan e a cambio van outros favores. Cousa que nos denunciamos tajantemente. Pues sin duda varios proyectos encima de la mesa sobre los que estaremos muy vigilantes en estos meses que quedan de legislatura. Bueno, Emilio Mesías, portavoz del BNG en Ares, ha sido un placer tenerte aquí una vez más esta tarde. Muchas gracias. Y a ustedes también, gracias por su atención. Ya saben que también nos pueden seguir en la web, en tvferrol.es, en directo y también en diferido a través de televisión a la carta. Gracias por estar ahí, hasta luego.